Ola, boas tardes. Hola, boas. Benvidos e benvidas a unha nova emisión desde a canle de CNT Galiza. Nesta ocasión, de volta co problema do persoal público temporal. Ahora temos unha nova lei e vamos a ver si entre os que estamos aquí e entre todas nos vamos enterando do que nos toca próximamente. Antes de nada, pois presentarnos. Teño aquí á miña dereita Martín Paraleo, membro do gabinete sindical de CNT. Hola, boas. Benvidos e benvidas a unha nova emisión desde a canle de CNT Galiza. Nesta ocasión, de volta... Aí estamos. Bueno, problemiñas técnicos de última hora. Como vos dicía, pois temos a Martín Paradelo que nos tentará aclarar moitas das cousas desta nova lei e eu, para os que non me conozado, son Pablo Paz, que son secretario de Acción Sindical de CNT e, ademais, pois implicado nestes procesos. Bueno, vamos a estruturar a charla comentando un pouco as novidades desta nova legislación que vende a aprobarse no Senado e vamos a intentar facer unha pequena valoración tamén de como vemos desde o sindicato. Unha primeira aproximación a falta de ver como se van concretando as cousas, por suposto. Intentaremos facer esta pequena análise e, por suposto, pois estaremos aí pendientes do chat para ver as vosas preguntas e dedicaremos tamén un anaquiño final para poder respostalas o mellor que poidamos. Recordade que sempre vamos a dar respostas xenéricas e que tampouco temos unha bola de cristal para adivinar o que vai pasar. Entonces, bueno, se as preguntas pois cumplen esas certas pequenas características, pois vai a ser pois máis mellor contestadas. Bueno, sin máis dilación, pois podíamos pasar a ver un pouco as novidades desta nova legislación. A principal novidade, como sabemos, é a posibilidade de un concurso de méritos por persoal temporal anterior a 2016. Tamén se introduce a posibilidade de non facer obrigatoria a fase de oposición para o persoal anterior a 2019, entre 16 e 19. Entre 16 e 19, e a establecemento dunha indemnización e dunhas certas garantías cando de producirse pois un cese, ¿no? Entonces, bueno, non sei se queres comentar un pouco polo miúdo, Martín. Bueno, polo miúdo tampouco hai moito, porque en realidade todo o que hubo máis bombo que contido. En realidade, a reforma, ao final son 2 artículos e 7 ou 8 disposicións. Ao final, que para facer certas variacións sobre a legislación que se había. Ao final, o contido sustantivo da reforma, basicamente, é a que resumiu Pablo. Basicamente, para o personal que está en fraude de lei, donde se faría o corte, se fai un primeiro proceso de estabilización que lle chamarán, que é supostamente o proceso de concurso de oposición, con posibilidade, que non obligación de non, sino coa posibilidade de que a fase de oposición non sexa eliminatoria, e para o personal anterior a 2016, o que se chama o concurso extraordinario de estabilización será un concurso de méritos sin máis, de momento, sin máis contido, que haberá un concurso de méritos para o personal anterior para as plazas, nas ofertas das plazas anteriores a 2016. Importante nesto, o que se refire a lei a plazas, non a puestos, nin a personas. En principio, son as plazas ocupadas ininterrumpidamente desde 2016 as que se ofertarán, independentemente de quen as ocupe. Pero tamén é certo que unha das disposicións últimas que a disposición octava, a adicional octava, di tamén que adicionalmente se incluirán as vacantes de naturaleza estrutural ocupadas por personal con relación da mesma naturaleza temporal anteriores a 1 de xaneiro de 2016. É dicir, as plazas que o personal con contratos temporais na Xunta ou en calquera administración, bueno, estamos falando da Xunta, pero tamén non vou deixar de falar da Xunta, de calquera administración local, de calquera organismo da Xunta ou da Administración General do Estado, de calquera outra administración, aínda que estea nunha plaza desde fai, vamos a poñer, 6 meses,
pero leva 22 anos traballando como interino ou con outras fórmulas contractuais temporais, definido non fixo, a que sea. A plaza que está ocupando tamén salirá no proceso extraordinario de consolidación, perdón, de estabilización ou no concurso ou oposición que correspondan, bueno, non porque isto é referido solo ao concurso extraordinario, sí. Vale. E, en realidad, o único cambio, todo o demais se vai a manter. Se mantén o que se introduciu na reforma do mes de xullo, que é a obrigación de despido, que é unha barbaridade, pero que se introduce a obrigación de despido para non recoñecer o incumprimento administrativo, e se incluyen todas as outras cuestións. Importante, xa que estamos falando en xeral da administración, o personal sanitario, es decir, os SERDAS, basicamente, onde estamos, e o personal de educación non entran de momento na aplicación da lei. Se lles dá un ano de prazo para adaptar a súa situación, ou sea, as circunstancias especiais, que, bueno, basicamente son un pouco porque funcionan un pouco aparte, que todo o mundo sabe, e se nun ano, é dicir, se a finales do ano que ven non se adaptou a normativa os casos do personal sanitario e da educación, entrará por analogía a esta lei e se darán os mismos plazos. Vale, sí. Bueno, falando de prazos, que podíamos comentar aí brevemente, pues os prazos que se manexa para poñer en marcha esta legislación, que salen recollidos na propia legislación. Sí, os prazos que serán obligatorios, non, bueno, a veces son cortos, vedelos que, para, se estades mirando, que nos estades vendo, se mellor estades consultando ou tedes unha lei a man, é o punto 1 do artículo 2, vedes que só son 2 artículos tamén, e os prazos son, vamos ver, hasta 1 de xuño de 2022 para realizar as ofertas públicas dos puestos que se vayan, ou das plazas que se vayan a ofertar. É dicir, esas plazas que se vayan a beneficiar tanto do concurso de méritos como do concurso de oposición con posibilidade de oposición non eliminatoria, deben estar ofertadas antes de 1 de xuño de 2022. Esas ofertas simplemente, para que nos sigades igual, que sería simplemente o anuncio de que todas esas plazas están vacantes e vai a haber un proceso selectivo para cubrirlas. Vale. A continuación desa oferta debe realizarse a convocatoria, que é o que se ven dicindo publicar as bases do proceso. Esas bases deben de estar publicadas o 31 de decembro de 2022. E a partir de aí se abrirá o que é o proceso selectivo en sí, con todas as fases que implique, se é oposición, e despois concurso, e se é concurso solo, simplemente o concurso, ca fase de presentación de méritos, de baremación, todo eso, como sexa, debe de finalizar antes do 31 de decembro de 2024. O sea, antes de acabar 2024, teríamos que saber os afectados que pasa con nós, non? No, terían que estar os afectados ou fijos ou cesados. Vale, xa resolto, vale. Básicamente, o 31 de decembro de 2024 ou eres fijo ou estás cesado. Ou estás cesado. Bueno, si foras cesado, tamén recolle a lei unhas características particulares, ¿no? Que veñen recollidas no texto, de indemnización, o tema das listas, todo isto. Vale, recolle dúas cuestións, entonces, a lei. Por unha, diferenciando, porque isto é unha legislación básica que se va a aplicar a todo o personal público. Pero a lei diferencia en todo momento, porque é lógico, porque sigue normas distintas, o personal funcionario do personal laboral. Entonces, o personal funcionario levaría unha indemnización de 20 días por ano con un límite de 12 mensualidades. Entón, tal e como son os cálculos, só os 18 anos se chegaría ao máximo da indemnización. O sea, a xente con 18 anos de antigüedade cobraría un ano de salario. Un ano como de salario, indemnización. exactamente. E pasaría, bueno, eso falo despois, vamos a solo a indemnización. Sí, vamos a indemnización. E o personal temporal, a indemnización consistiría na diferencia entre eses 20 días e o que lle correspondera polo eventual cese se se producise polo motivo que está relacionado co contrato. É dicir, se eres interino, nada, non ten indemnización. Se é personal eventual ou de obra, son 12 días por ano.
Entonces, bueno, o final na práctica, 20 días tamén. Vamos, non sei No. para que vou a liar tanto. Sí, O sí, final, lo que te iba a decir 20 eu. días, cas 12... O límite son de 12 mensualidades. cuestións legais de por que se redacta así, que tampouco é Sí. especialmente interesante. Ao final, 20 días por ano con un máximo de 12 mensualidades. Muy bien. Esperemos que non nos toque, pero si nos toca, xa sabemos que, pues, o que nos correspondería. Logo, non queremos tampouco desvelar estrategias de tipo sindical xurídico, que poden levar a outras pero cantidades. o que queremos decir é que ese cese o despido, como se defina en cada caso, debe de ser impugnado judicialmente e, polo tanto, o que queremos decir basicamente é que o personal cesado ten que ter en conta o plazo de 20 días para impugnar o despedimento ou o cesamento. E, bueno, logo, en cada caso, se o personal que se encontra nesa situación teria que facerlle ver o sindicato cual é que se produciu ese cese e valoraremos en cada caso por que ese cese pode ser distinto, pode ser un ilícito, pode ser outra cuestión que, lóxicamente, non podemos Vale, en principio temos desvelar. esa indemnización, pero bueno, que sempre hai que estudiar caso a caso, como sempre dicimos, que cada caso é un mundo e podería, pois, haber outras posibilidades. Claro. O tema das listas... Logo, o tema das listas, claro. O personal que presentando o concurso ou a oposición, vamos, o proceso selectivo que corresponde e non acade a plaza, vamos, non aprobe, tería posibilidade, non, pasarán dos cousas, ou se fan unhas listas ad hoc para cubrir vacantes e quedan esas listas, ou se integran listas existentes. Seguramente a realidade aquí é que se teñan que facer listas novas, porque moitas das listas están caducadas, ou xa non funcionan, ou non existen en moitos dos niveles administrativos nos que se vai levar a cabo o proceso selectivo. Hai que pensar que, por exemplo, isto afecta a toda, non dixemos, pero o ámbito de afectación é todos os niveis administrativos, todo tipo de administración, con todos os seus organismos, consorcios, todas estas cuestións. E tamén a administración local. E as universidades. E, en principio, sí. Consorcios, universidades, institutos, esencias... Sí, aí quería entrar a afondar. Realmente, a ver, isto é o que pon a lei, ¿no? Hasta aquí un pouco as novidades deste texto legislativo. Ahora vamos a empezar a rascar un pouco, ¿no? Vale. Sabimos o vistazo general, máis ou menos o que sabe todo o mundo, tampouco vamos aquí a vender nada novo, ni o propósito, pero sí que hai moitas dúbidas na rúa das cousas estas de aplicación, ¿no? Todas estas dúbidas de si a lei se vai aplicar xa directamente, si hai que transpoñela a unha legislación propia, si a mí me afecta porque eu teño unha casuística que me cambiaron de praza, bueno, todas estas cousiñas. Entonces, bueno, pues vamos a ir desgranando todo isto un pouco, sí, porque estos son as dúbidas reais que temos as persoas implicadas. Vale. Primeiro, a lei é normativa básica. Como normativa básica, basicamente, o que quere decir é que é directamente aplicable en todos os ámbitos administrativos. Non se necesitaría de ningún tipo de transposición legislativa. Debe de ser, vamos a poñer a Xunta, que igual é no ámbito do que estamos falando máis lógico. A Xunta non debería de sacar unha lei galega de transposición ni de adaptación ni nada, simplemente debería executar os procesos selectivos nos términos que se establecen nesta lei. E neses términos se establecen como se vai a facer e que sí que va a haber unas circunstancias específicas para cada caso. Vale. Non sei se entramos ahora ou deixamos un pouco para despois cuáles van a ser estas circunstancias e que vamos a facer. Pois, así, como queres. Eu tiña máis dúbidas, porque realmente as persoas as que nos afecta, digamos, eu, por poñer un exemplo, eu son anterior, eu son do 2004. A mí me colle isto, pero tiven despidos, tiven varios cambios de posto debido aos despidos, tive unha restricción a unha xencia. Todo isto influye na miña praza perde antigüedade, sabe Dios que poderíamos saber algo... Vamos a ver, sí. O que se necesita, o que va a ser o factor diferencial é a continuidade. É dicir, se a plaza ten unha continuidade de ocupación temporal, vai a salir.
A plaza en sí. É dicir, vamos a pensar nun RPT, a plaza 24 de política social, de tal non sei que, esa plaza va a salir, se leva en interinidade. Pero o personal que leve tamén toda esa antigüedade con contratos de temporais, a plaza que este ocupando actualmente va a salir. Todo o mundo, na administración vai tendo unha historia complicada a nivel administrativo, porque claro, o sea, hai primeiro unha transcripción, despois un non sei que, despois se volve a caer, despois de repente convirten todas as plazas en unha axencia distinta de non sei que e se moven todas para ali, ou hai despidos. Como tú, que levas todos os despidos. Sí, acabo batendo récords. Claro, o despido, como o caso de Pablo, que leva 2 despidos nulos, aí se considera un despido con revocación do despido por nulidade, readmisión no puesto de traballo, se considera que houve continuidade total. As únicas cousas que poden afectar é a rotura da continuidade. Que por causas administrativas é moi complicado que se poda haber, e por causas personais, sí, persoal que tuvera excedencias voluntarias no proceso, no medio, excedencias que por interés particular, cuestións destas, eso podería chegar a afectar, non? Afectaría, sí, personal que deixou, que o que sei, estaba tiña unha vacante, pois o que sei, tiña unha vacante na Consellería de Facenda, e por algún motivo estaba nunhas listas do Sergas, se foi 4 anos a unha plaza moi guapa no Sergas, se acabou porque era unha entidade, estaba cubrindo, que sei, un delegado sindical, un prea sindical, e tuvo que, e final deso, e acabou o chiringo os 4 anos e volveu a súa plaza de orixe en outro sitio, pero aí non houve unha continuidade na plaza, porque non volveu a súa plaza de orixe, volveu á lista na que estaba e entrou en outra plaza. Vale. Había que ver as casuísticas, pero en principio, se se rompeu a continuidade, non se vai entrar no proceso. Vale. E que pasa se eu a miña praza pois xa saliu nunha OPE ofertada, xa saliu nunha OPE e xa estivo nunha convocatoria concreta pois para ese proceso? Vale, vamos a diferenciar OPE de convocatoria. Sí. Vale. Si únicamente saliu nunha OPE, non pasa nada. É o normal salir nunha OPE. As OPEs, en principio, as OPEs legalmente realizadas, deben de incluir anualmente todas as vacantes que están feitas, que existen. Entonces, que pasa? Que esas vacantes, por exemplo, nas OPEs que se fixeron aquí consecutivamente, se iba sacando a disposición de, e se acumulará na seguinte OPE, non sei que e tal, cando se execute o proceso selectivo. Entonces, o normal vai ser que a xente teña prácticamente todas, sobre todo na Xunta, na administración local e tal, non porque, bueno, é menos, se cumple menos, incluso. Pero o normal é que o personal que está afectado teña as súas plazas convocadas. Perdón, as súas plazas ofertadas. Sí. Eso non implica non implica nada. O personal que terá problemas é o que despois da oferta se lle convocaran os procesos selectivos sobre esas plazas. Ese personal non que teña o proceso selectivo convocado ou en marcha, xa incluso. Ou en marcha non vai a entrar no proceso de consolidación, de estabilización, nin no extraordinario, que é o concurso de méritos, nin no do artículo 2, que é a oposición non eliminatoria, con tal. Non vai a entrar, excepto nun só caso, que tamén xa se está dando, que é que ese proceso selectivo quede deserto. A Xunta, por exemplo, volvendo á Xunta, o que está facendo agora, porque, bueno, cando se aprueba unha lei, sempre se avisa antes e lle dice, mira, a partir de mañá isto é ilegal, por lo tanto, vai cometendo a ilegalidade antes de que entre en vigor a lei. E iso, claro, entonces, Refíreste ás convocatorias que está sacando ahora a Xunta a última semana. Efectivamente, entonces a Xunta... E esta mesma semana Esta mesma semana dúas, a semana pasada 6 ou 8... Claro, que salen prazas de xente, vamos, como as que saliron xa ao longo do ano de outros grupos e outras escalas. Claro, aínda con coñecemento de que iba a haber unha lei que reformaría a situación e tal, con toda a prisa, a Xunta acaba de sacar novas convocatorias. Importante decilo, que esas convocatorias non as sacou a Xunta solas, sino que as acordou cos organizacións para gubernamentales que xa mandou o PSOE
son UGT e comisións, se alguén non me entendía, xa mandou o PSOE a negociar con todas as administracións, todas as convocatorias que necesiten calquera administración para salvarse. E o que están facendo, están UGT e comisións encantados firmando a comisión, perdón, firmando a convocatoria. Bueno, Comisión virá despois. o sea, que todas as prazas implicadas nas convocatorias que están salindo non se verán afectadas por esta nova lei. A lei cando saia no BOE e cando entra en vigor. Mentre non este en vigor, todo o que se este publicando, pois esa xente queda excluída a non do ser proceso. Que queden desiertos os procesos, como os procesos que iban a ser tan facilitos, decíamos, delegados sindicais, e que finalmente moitos deles non se están cubrindo pola dificultad do propio proceso das fases de examen, que son unha barbaridade. Sí, xa falamos desos procesos en unha charla anterior, dos procesos de consolidación, como tiña un pouco de consolidación, como a fin e a postre pues, está demostrando tamén. Moi ben, teño unha última dúbida que tamén pregunta moita xente e que eu mismo pois, teño a dúbida. Temos que ser avisados as persoas implicadas de que vai salir a nosa praza ou non, porque isto sí que na Xunta, por exemplo, falamos moito da Xunta porque, bueno, tamén é un pouco onde temos máis experiencia e coñecemento. Sí que hubo un momento que as convocatorias de consolidación salían as prazas na propia convocatoria do persoal afectado e salían tamén avisos a esas persoas de, oye, que che publicamos a convocatoria e eres ti, ¿no? Date por enterado. Esa especie de obriga que se supón que tiña, se sigue mantendo ou perdimos ese beneficio de saber que pasa con nós ou non se sabe todavía ou como é o tema? Vamos a ver, o feito de saber que plazas se convocan e tal, parece ser que é un misterio en maus de función pública, que unhas veces dice que plazas salen e a maioría das veces non. Unhas veces fai circular uns buzóns para que a xente se encontre e outras veces eses buzóns desaparecen. A veces na convocatoria aparecen, a veces non. Legalmente, o personal que ten o dereito e, por tanto, a administración a obriga de avisalo de que a súa plaza sale convocada é o personal indefinido non fixo. E exclusivamente o indefinido non fixo. Que ten que ser avisado porque necesariamente ten que poder optar a plaza que ocupa. Pero só o personal que teña recoñecemento de indefinido non fixo. Moi ben. Bueno, pois ese é un dereito que mantemos, entonces, se supón. Que isto, ter dereitos, como sabedes, pois non implica que a administración pois vai a cumplilos tampouco. Vamos, isto sempre xa temos experiencia tamén sobrada en incumplimentos da administración, de todo tipo. Entonces, bueno, sempre é mellor ter dereitos que non nos ter. Bueno, antes de entrar a valorar un pouco o que nos parece ou nos deixa de parecer isto, tiña tamén outras cuestións, que tamén están aí no aire que tamén a xente ten dúbidas, porque vamos a presupoñer que sí, que entramos no concurso, se fai un concurso, temos que aclarar que participes nun concurso non quere dicir que te quedes na túa praza. Vale? Iso é un aspecto moi importante. Non sempre reivindicamos, bueno, co persoal do consorcio, por exemplo, que quedaran a extinguir e tal, porque así eso sí que garantizaba que ti quedabas a extinguir na túa praza e non te andaban mareando. O ter este tipo de procesos, digamos que, inda que se nos facilita un pouco a vida por non ter unha fase de oposición, ou igualmente que se tivera unha fase de oposición, ti ao final aprobas ese proceso e terás un momento de elección de destino. Entonces, era simplemente, pois, estou no certo, non? O sea, realmente... Non se va, ni Dios, nadie, ninguén vai conservar a súa plaza. O primeiro, se lle gusta a súa plaza, o primeiro de cada concurso poderá conservala e, por suerte, mellor, algún que este na Illa Colla. Pero, efectivamente, primeiro, unha cosa que non dixemos, os concursos non van a ser cerrados, van a ser de concorrencia aberta. Iso quere decir que se pode presentar calquera, independentemente da súa situación. Quero dicir, non é necesario cumprir os requisitos de antigüedade anterior con contratos de tal a 2016 ou 2019 para optar a estas plazas. Pode optar calquera persoa de calquera administración ou de fora dunha administración. Podería simplemente vou con enfermerios. Incluso personal fijo que este na propia administración. En principio, personal fijo non debería de poder optar.
E está máis que dito que un proceso de consolidación non pode optar o personal fijo, porque eso, ao final, é unha especie de tráfico de... Sería un concurso de traslados encubiertos, Sí, realmente, sí. sí. Pero Pero, bueno, todo pode pasar. todo pode pasar. Estou disposto a ver calquera barbaridade. Uh-huh. Pero, en principio, claro, non, o que van a salir é todas as plazas en conxunto, non sabemos aínda cuál se va a ser. En principio, a convocatoria ten que seguir os ámbitos das ofertas que xa se realizaron, é dicir, se hai unha oferta para o personal do Servicio de Prevención Forestal, de Incendios Forestais, debe de seguir esa convocatoria, a convocatoria de informáticos debe de seguir esa o extraordinario tamén debe de seguir esa oferta e tal, deberían de seguir as ofertas que xa se publicaron, pero tamén todo veremos. Todo veremos, o sea, non debería de poder, pero lo mismo hai de repente unha convocatoria de todas as plazas C1, para non sei que. Non debería. Xa. Pero habería que verlo. Pero, desde logo, pode optar calquera. E unha vez que calquera pode optar a plaza, a elección vai a ser tamén en función da prelación dos baremos. O sea, o que quede primeiro elixe. Claro. E, se bueno, valorará, sí que é certo que se recolle na lei, ¿no? Que se valorará como antigüedad como criterio máis sí, bueno, claro, máis prioritario. Claro, pero seguramente co propio contido dos concursos, que é onde a antigüedade terá o peso que non coñecemos, pero que debe de ter un peso importante, os que ganen o concurso van a ser os de máis antigüedade. Sí, sí, claro. E depois, bueno, hai outras circunstancias como calquera outro proceso no que se descolla de destino, vamos. Pero, desde logo, que non vai a facer o personal é ter opción directa de mantenimento da plaza. Claro. Bueno, isto é igual que se houbera un concurso oposición, como estamos facendo hasta ahora tamén, que pues, ti ibas aí e ao superar o proceso, pues, tiñas a túa escolla de destino donde te tocara por orden de relación de aprobados. Entonces, bueno, é un pouco así. Incluso tamén, xa que estamos aquí, antes de entrar ao meollo de que se vai a valorar e xogar aí un pouco, ti tamén podes quedar fora, se supón, ¿no? Porque si se ordena e hai 100 prazas e Claro, xa pasaron pode... 100 e ti estás de 101, por moito que estiveras ocupando, pois tamén é... Podes quedar fora, claro. Primeiro que non se sabe que plazas se van a ofertar ainda. Claro. Entón, veremos, desde logo que non van a ir a todas as vacantes en xeral. Algo pasará. De momento, parece ser que se vai facer eliminar exclusivamente as que iban en convocatorias en ofertas de consolidación e manter as que estaban como ofertas de estabilización, que son unha barbaridade, e donde hai incluído moito personal que debería de estar aí, sí. Entón, xa directamente va a haber máis personal que plazas. Se va a competir, pero logo se va a competir tamén entre personal non afectado. Entón, sí, lógicamente, unha parte, un porcentaxe incalculable, ou 1% ou prácticamente todo, non se sabe, pero va a haber personal que se quede, que non supere o concurso, claro. Vale, se aplicará o que dixemos antes tamén de indemnización, a lista e todo isto, pero efectivamente ninguén nos garantiza quedarnos na praza, ninguén nos garantiza ter praza, incluso. Claro, non, eso é un concurso de concurrencia aberta e, polo tanto, non é como se pedía, como unha posibilidade máis normal, non a mellor, pero unha posibilidade de moito mellor, desde logo, que a que se aprobou, que eran os procesos cerrados, donde tú fixeras un proceso, lo superabas, te quedabas, non o superabas, veña fora. Sí. E te quedabas como tal, pero polo menos non competías contra ninguén, era un proceso que pasabas tú contra ti mismo. Isto, claro, xa é diferente. Sí. Isto que ten regularizar prazas e non personas. Que exactamente. Legalizas as prazas e as personas, pois, si lles toca ben e si non, pois, tal. Pero, bueno, seguimos afondando aquí no concurso. Estivemos vendo, por exemplo, na Xunta, que hai diversidade de criterios para esos concursos. O sea, nunhas convocatorias de consolidación, por exemplo, pues puseron uns criterios, noutras outros, puseron cortes distintos. Bueno, foi un pouco... Cada convocatoria era de seu pai e de súa nai. Con estos precedentes non nos podemos aventurar a ver ni como van a valorar a antigüedade, que sabemos que ten que ser moi valorada, pero que non sabemos a canto van a valorar, que diferencia vai haber entre o persoal interno e externo, que diferencia hai entre persoal de distintas categorías, a hora de dotar unha categoría, e todo isto. Entonces, bueno, aí sí que vai haber bastante enjucia, que non sabemos, ademais, porque isto, igual con a misma, é diferente para cada convocatoria. E pode serlo, como moitas veces é diferente os méritos en calquera convocatoria normal. Veremos o que é. Pode pasar moitísimas circunstancias
non moi boas. Por exemplo, do que levamos dito, pode pasar que non se, que va a haber unha baremación de méritos de experiencia e outra baremación de méritos de formación, digamos. Pode pasar que haxa personal que a súa formación non valga. Polo que sea, por exemplo, poño casos. Hai persoal do consorcio, por decir, que non sei, nin siquiera a súa experiencia se tivo en conta, nin a súa formación para procesos de sergas ou ao revés. En función de varias cuestións, de varias ordes que hai por aí, pode verse afectados. Hai outro personal que tivo limitada o acceso aos cursos directamente. Veremos que van a funcionar só os cursos da EGAP, van a ser outros, cuáles van a ser, se verá. E iso é onde está o principal problema. Logo, a experiencia directamente, como se vai a valorar, é outro problema. Porque as plazas vanse a convocar todas para funcionarios, para personal funcionario. E hai que ver primeiro cuáles van a ser as equivalencias entre categorías laborais e escalas de funcionarios. Va a haber problemas neso, só se está vendo en algúns RPTs. E entonces, é posible que polo medio, asa personal, o que non se lle vai a ter en conta absolutamente nada da antigüedade, da experiencia dun puesto ao que pode optar, porque se calificou de diferente o puesto, ou de repente, o pasar a traslación a unha escala de funcionarios, a exigencia de titulación é diferente xa. E xa ni siquiera pode optar, haberá que velo. Dá medo, porque ademais, eses criterios, outros, todos os que rixan os procesos selectivos, van a ser negociados entre a Xunta e os 4 sindicatos, os 4 jinetes do apocalipsis. O sea, a Comisión UGT, a CIG e o CSIC. Van a negociar, como sempre, dirán que sacan moitos UGT sin forma e todo eso, pero de maneira absolutamente opaca, e vamos a ver o que pasa. Van a ser negociacións distintas en cada órgano, en cada servicio, en cada ámbito, por supuesto, y todo en función, lógicamente, de los intereses que les marquen. Sí, eso, la negociación de estos criterios que nos van a afectar tan directamente, entonces se ve marcada por las mesas de negociación que ASA con sindicatos mayoritarios o comité de empresa o de que... Sí, la mesa nacional, claro. Na Xunta, pero tamén nun concello, pois será tamén a representación sindical, a representación sindical do concello e tal, claro, efectivamente. Claro, efectivamente. Esos sindicatos que tanto ben nos fixeron, ¿no? Que tanto apoyaron a causa dos temporais, que xa todos sabemos e non queremos recordar esas infaustas declaracións que facían de que pedíamos e que cousas e todo eso. Ahora son os que van a negociar o noso futuro con estes criterios, que isto, pues habrá que terlo bastante en conta. A mí me arrepía os que sempre estiveron en contra, que sempre nos negaron el agua e el pan, e agora son os que me van a negociar a min uns criterios favorables para que eu me quede ou non me quede. Hai que pensar que van a negociar os términos dos procesos con oposición no eliminatorio. E directamente, solo de concurso, os que decían examen para todos. Sí, sí. Bueno, vale, examen para todos, decía, mira, vale, pues examen para todos, pues ahora a ver cómo... Sí, sí, que iba a ser moi facilito. Moi facilito, claro. O señor do Forno de comisións tamén o dixo na Xunta. E me imagino que, bueno, que a postura será igual en todos os organismos, vamos, porque tampouco se viu que ninguén se mollara claramente polos temporais, que somos como os precarios abandonados, igual que moitos temporais das empresas, pero bueno, que sempre abandonados polos mesmos chupoteros. En fin, eso é moi importante, o tema dos criterios, e é o que realmente vai a rexer como esa orde de prelación e quen vai a escoller primeiro. Pois a ver tamén como salen. Eu quería destacar tamén un aspecto que tamén nos chamou moita atención no sindicato a respecto dos criterios, que son os criterios do tema das conciliacións familiares, ¿no? Que se valoraron, por exemplo, na promoción interna, pero despois nas consolidacións non se valoraron, e que a xente que tivo excedencias por cuidado de menores ou de maiores, reduccións de xornada, todo eso, pois te reducen como o tempo traballado e igual non tes tanta antigüedade como pensas, pois dependendo do que saia... Unha posibilidade de que persoas que se reduciran a media xornada vayan a ter media antigüedade. Claro. Entonces, ti pensas que eres de tal ano e resulta que estos simpáticos pues igual te deixan con seus criterios pues bastante recortados.
Cando, por exemplo, para a promoción interna, sí que se teñen en conta esos Sí. criterios. Entonces, bueno, vamos a estar moi atentos a esos criterios e sindicalmente, pues, xa para meternos así nunha especie de valoración, eu creo que é o punto forte donde podemos incidir, vale? Porque desde o sindicato como pues, responsable e como cabeza visible un pouco da línea sindical, xa estivemos peor, xa estivemos cando salió o Icetazo antes do verán, estamos peor que agora polo menos temos un concurso e xa non nos fan esa oposición, bueno, polo menos a moitos, non? Creemos que en ese sentido sí melloramos. Non melloramos porque sí, melloramos porque estivemos aí protestando, porque estivemos dando a lata, estivemos pendientes do que se facía e tampouco tiña moita gana de lío. E tamén, aparte, pola implicación económica, porque tamén esa información que se vai dando de si te cesan sin o proceso, tal, ou si te cesan desta maneira, pois te corresponde tanto, e toda esa información que se vai aportando e que a xente empezaba a recibir, pois tamén fai que boten contas económicas do que sale despedir a centos de miles de traballadores. E entonces, entre esos dous criterios, un pouco a presión, desmoronar os servizos e tamén o tema económico, que non estamos para despilfarrar, ni, bueno, ni ahora ni en ningún momento, pois influíron bastante en que se abrira un pouco a man co tema da entrada, que saberemos como queda, pero bueno, en principio, desde o sindicato valoramos que estamos mellor que estábamos, vamos. Sí que é certo que sempre mantivemos a acción de que isto tiña que ser para todo o persoal en fraude de lei. E seguimos vendo que sigue sendo vixente, o sea, sigue estando perfectamente vixente calquera proposta de mellora, porque isto sigue sin impedir, desde logo, ningunha das propostas que facíamos de personal extinguido, de outras cuestións de estabilización que non pasan por aquí. Eso sigue sendo posible. Non hai nada que o impida, simplemente voluntad política para facer. Sí, como sempre topamos cada voluntad política, pero, bueno, isto é moi importante. Nos temos xente de todo tipo, de moitas administracións, e sempre defendimos o mesmo e pensamos que debe ser extensible todo a todo o personal. E, entón, seguimos chamando a todo o personal a que non se desmovilice, que queda un pouco de camiño por facer, que non hai que abandonar os compañeiros que non nos recollen pois tamén uns como a outros e que eso é moi importante. Claro. E tamén, bueno, hubiéramos preferido que regularizaran personas directamente e non prazas, lógicamente, para que todo o mundo pues, se quedara unha certa estabilidade e non diveran pues, mareando o persoal. Entón, con estas consideracións, pues, estén un pouco a valoración. Hai que ver que ahora ven un momento realmente clave, o segundo momento clave, porque o primeiro foi a aprobación da lei, isto xa está. Entonces, ahora veremos, bueno, ainda pode haber máis recorrido, pode chegar a certos sitios, pode pasar, pode ter matizacións jurisprudenciais, veremos, veremos. Pero desde logo ahora ven o verdadeiro momento crítico que é, sabendo que sí ou sí xa vai haber as convocatorias dos procesos, a negociación deses procesos. E nos estamos vendo, nos vamos a ver, bueno, xa sempre, tampouco é unha cousa de ahora, pero que vamos a ter que enfrentarnos a dos lados negociadores, casualmente os dous, os sindicatos, que non queremos temporais, e a Xunta, o a administración ou a administración que toque, que será o que sí. O que faga. Pero bueno, que aí tamén as persoas afectadas temos moito que dicir. Para mostra o exemplo do persoal do consorcio que está actualmente pois en negociacións e fai parte de un pouco dun proceso de diálogo coa propia administración, porque tamén soubo pois, presionar e soubo mover as súas bazas, non? Entón, animamos tamén ao persoal a que non decaiga, a que se arresunte, porque hai moito que mellorar aínda en como saen as convocatorias, en como se negocia, e se ahora nos descansamos, pois van facer a champonada que lles dé a gana. E entón hai que estar aí un pouco vigilantes e presionando. Nós, desde a nosa parte, do sindicato, sí que activaremos un pouco o traballo nas seccións sindicais, agora con o comezo de ano, para intentar buscar estas líneas de influencia ou de atención nos distintos ámbitos nos que temos presencia para ver que se pode facer e para que non nos xoguen os que xa non nos querían. ¿No? Entonces, bueno, sí que hai que estar vigilantes. Vai haber que vigilar moitas cousas e tamén que o que pasa se se incumple. Cal é a consecuencia de que non se... A lei, unha cousa que non dixemos, marca unha cousa moi clara. E é que este proceso se farán por unha sola vez. Que pasa se non se fan?
Sí, bueno, eso é como a parte divertida, ¿no? De aquí hai uns dereitos, hai unha lei, pero se estamos moi afeitos a que as administracións públicas pois incumplan a lei. Entonces, O que pasa é pois que a lei non establece a sanción ou o que sexa de que pasa se a administración non convoca as plazas que tiña que convocar por estes procesos extraordinarios. A lógica dice que se a 1 de xaneiro de 2023 non están convocadas os procesos extraordinarios, esas plazas van a poder salir en calquera momento por quendas libres, de concurrencia aberta, por concurso oposición eliminatorios e sin ningún problema, como calquera outra plaza. Eso o dice a lógica, porque para eso se vai... O sea, o que falla a lei xa sabemos que... sí, sí. Pois esta é a trampa, o millor. Non sabemos, verémoslo en 2023. Va a ser, bueno, va a ser terrible. Bueno, hai que estar vixiantes e bueno, e hai que estar atentos. Tamén, bueno, xa vimos tamén xente que tiña dereitos, refirmo ahora de consolidación de tramo 1, por exemplo, da Xunta, que ainda siguen esperando polo seu proceso 20 anos despois de que se acordara, ou non sei cantos anos despois de que se acordara. Bueno, pois é o que ten. Bueno, antes de, para non enrollarnos demasiado con isto, porque tamén pois tampouco sabemos como vai salir e tampouco temos unha bolita de cristal para adivinar as cousas, pero sí que o que podemos adivinar é que hai que estar atentos. Eso sí que quede claro e que hai moita marxe de mellora e moita marxe de actuación aínda. E despois quería tamén facer un pequeno inciso antes de ver se hai unha pregunta aí no chat. Polo tema de como afecta toda esta nova legislación as demandas de fixeza, pois que estamos poñendo moitos e que por distintos motivos pois fomos poñendo ao longo dos últimos anos. Entonces, si hai que seguir cas demandas, si non, si denunciei xa que fago, si non denunciei que fago tamén, é o momento de denunciar agora xa non vale denunciar para nada. Como está o tema este? Bueno, isto non afecta de ninguna maneira aos procesos judiciales sobre a fijeza que tal e como os tiñamos definidos. O sea, eso siguen para adiante, igual non ten ningún tipo de cambio, ninguna modificación. Aí estamos falando de cual é a circunstancia sobre unhas circunstancias, o sea, cual é a consecuencia dunhas circunstancias que se diron nas convocatorias no momento da contratación e tal. Isto non afecta, non entra neso. Importante tamén, se alguén se cría que xa estaba todo feito, é importante unha cuestión. Ante a falta de vontade política, sigue sendo moi importante garantizar intentar garantizar que sempre o plan B, pero que hai que ter o activo a estabilidade pola vía xurídica. Sí, sí. É sempre un fracaso o acudir á vía xurídica, porque iso quere dicir que socialmente algo fracasou e tal, pero e que depende dun criterio dun terceiro que non ten tampouco por que ser especialmente favorable a situación do personal temporal ou de calquer outro personal, pero hai que mantela activa. Desde logo, con todo o que ainda vai pasar, o nivel de incumplimentos que se van a dar nos procesos e tal, bueno, eu... Mantemos as alertas tamén judiciais, as demandas en marcha, que non denunciara, por favor, que denuncie xa. Bueno, que animamos a todo o mundo, sabemos que é difícil, sempre o dixemos, non vamos a vender motos que non temos. A vía xurídica, pois, inda que hai sentencias de fixeza e siga sabendo e van avanzando, pero hai moitas sentencias que son negativas aos intereses dos traballadores e que non consiguen a fixeza. Pero non por eso hai que deixalas parar e hai que seguir presionando pola vía xurídica e a mellor presión é seguir poñendo demandas. Entón, todo o mundo que non teña unha demanda, ni xa a día de hoxe, creo que xa hai bastantes, que cada un buscou a quen lle pusera, pero que non se abandone esa vía. Tamén entender que é o último momento. Non é como fai 10 anos que podías decir, escoller qual era o momento de poñer unha demanda sobre a tua relación contractual en esta situación. Non va a haber máis posibilidades unha vez que se ejecuten estes procesos que xa van a ejecutarse, non va a haber máis posibilidades. Claro. Entonces, así, e despois, bueno, pues a veces se gana, a veces se perde, por certo, o sí. Non se nos tocou ganar. Se ganou o GES da Ponte Nova, un colectivo, bueno, se ganou outra se perde. Unha se gana e outra se perde, pero bueno, nos alegramos, parabéns aos compañeiros do GES da Ponte Nova e, bueno, publicaremos na página, lógicamente, pues esta noticia en breves, pero bueno, xa tedes todos aí a primicia
de estos compañeros que pues xa conseguiron a súa fixeza. Por certo, que se consigues a fixeza por vía judicial, entón sí que te quedas na túa praza, non? Aí xa non hai lío posible. Estes compañeros o matan ao alcalde ou si quedan na plaza, claro. Sí, bueno, tampouco hai moito marxe. Pero claro, sí, únicamente por os despidos de tipo objetivo, disciplinario e tal, que se poden facer, non hai maneira de que te collan ninguén a tua plaza, iso non é posible. Vale. Bueno, vamos a ver aquí que hai polo chat. Temos aquí unha preguntiña de Santi, que na convocatoria do concurso de méritos teñen a obriga de incluir a relación de prazas con código RPT. Pois... E quen lo sabe? Eso non se sabe. Hasta que saia a convocatoria e vexamos que pinta ten, pois non vamos a poder aventurarnos a nada. Lóxicamente, o que sí que igual podemos dicir é que tampouco vai salir ninguna praza que non teña RPT. É dicir, se non hai RPT, como sempre dixemos, a RPT un pouco que marcaba o inicio de algo. Se non hai RPT, verdad? Sí, a RPT van a salir previamente a facer as convocatorias, non as ofertas, as convocatorias. Sí que se poden ofrecer as plazas sin RPT. Sin RPT, sí. Pero as convocatorias non. Ahora, se na convocatoria se vai incluir o código RPT, seguramente non. Como pasou outras veces, a veces antes da convocatoria, mentras circula o borrador, circulan eso que chamaban buzón de postos. Buzóns de postos, sí. Outras veces non circularon, outras veces tal. Desde logo, na convocatoria, bueno, tamén na convocatoria sí se te imposto. Sí, os códigos e todo. Sí, nas de consolidación sí que se poñían un pouco a xente que se veía afectada por eso, pero era polo motivo de antes que había que avisar a xente, despois a xente era notificada tamén, bueno, polos temas que xa explicamos anteriormente que era necesario por lei, ¿no? Digamos que o persoal indefinido non fixo, pues ia avisar. Entón era mayormente por eso. Entonces non sabemos ahora como van a facer. Cada convocatoria será un mundo, tamén cada administración pois será un mundo. Entonces, nos pregunta Flora que como podemos saber si a praza está convocada nas últimas convocatorias saídas estos días. Nos referimos a estas de informática da Xunta ou de técnico agrícola. Técnicos, arquitectos, non sei que tamén te pregunta. Porque esas sí que salieron sin plazas. Salieron sin plazas. Salen un número, salen numeralmente cuántas de cada escala, categoría se convocan, pero non cuáles. Cuáles se verá despois de cando se deja destino. Sí, eso... O sea, se pode saber. Non, de feito, é bastante habitual. E dicir, bueno, sacaron... Bueno, ao final me quedei na plaza porque non colleu. Bueno, de todas maneiras, a ver, a xente temos uns dereitos, non? Se supón, o sea, a ser cesados con un proceso. Si tamén agora alguén te colla a praza por derivado dun proceso do que pues, igual non sabías nada, pues igual tamén hai que rascar aí. Digo a posteriori, sempre, sí. Porque pois... Tamén, bueno, pero tamén pensar eso, que ten dereito a ser informado de convocatoria de plazo personal indefinido non fixo. Claro. Pois veremos a ver, de todas maneiras está ben sempre estar aí pendiente e ver como se resolve, porque tamén pues, existe a vía xurídica posterior, ¿no? Que tamén ten unhas implicacións que non hai que esperar ao último momento, non sempre dicimos, para vir a enterarse ao sindicato. Hai que estar enterados e saber que hai que facer antes do despido, por decirlo así, ¿no? Que sempre hai cosas que se poden facer e... Claro, hai que entender que a posibilidade do despido que non nos colla de sorpresa. O día que se firma o contrato. Claro. Entonces hai que mirar todo desde o principio. Efectivamente. Sí, nos pregunta Ana, antes de como a pregunta anterior, si tamén por resolución administrativa o persoal indefinido non fixo teñen que avisar. En principio sí, pero que non sabe. Quero dicir, en principio sí. Pero tamén é verdad que agora está a moda de decir que as resolucións administrativas non valen. Sí que se están tendo en conta, e sí que aparecen e tal, en principio sí. Porque o que non podes dicir é que eu fago unha reclamación previa ou vai pasar outra xente, foi a inspección de traballo, foron declarados indefinidos non fijos e que despois eso non ten efectos. Sí, eso queda... Porque tú, precisamente, se eu fago unha reclamación de indefinición previa a vía judicial e me acolle a administración, logo que non pode dicir non me denunciaches, e que, claro, con un acollemento da administración non podo denunciar. Entón, non me poden despois quitar os dereitos, en principio non. Bueno, hai outra preguntiña que hai, que si se pode ir pola vía penal contra os responsables se non cumplen a lei. Se non cumplen a lei. Por prevaricación, bueno.
polo que sea. Eu me acordo que xa o sindicato intentou ir pola esa vía en algún caso concreto, non vou a mirar a ninguén porque tal, pero sí que tivemos esa experiencia en mis propias carnes, ¿no? E, bueno, hai que dar unha serie de pasos para poder chegar hasta aí, non unha cosa directa que poidas ir ao penal e denunciar a alguén, hai que ter un bagaje, un pouco de cousas probadas para poder ir despois ali, e que non é tan fácil como parece de vou polo penal. E cando a veces te xogas a baza esa, pois ves a triste realidade como Claro, a ir tuve que polo ver eu. penal é complicado. Eu non digo que non, porque estou de acordo en que se están dando situacións de prevaricación continuada que son unha barbaridade. É lógico que sí. Pero daí a demostrar, daí a que che admitan tan siquiera a demanda. Pero bueno, eu, bueno, me ten un pouco prohibido decir isto, son moi fan de ir pola vía penal contra os... Sí, sí. Nos nunca descartamos ninguna vía, desde logo. E bueno, non hai máis preguntiñas, vamos con un pouco de demora respecto ao directo, en realidad. Aquí nos preguntan, nos Sergas non teñen postos con códigos RPT. No Real Decreto, creo que falaban desa obriga de publicar as prazas no concurso de méritos. Non sei se se refire a este novo Real Decreto, si está neste... Sí, digo, si é neste novo ou no anterior, si no anterior, porque no anterior era, o sea, se se refire ao Real Decreto, entendo que o de xullo, non? O de xullo leo textualmente a última disposición que nesta lei que dice: permanece en vigor justamente a disposición final segunda do Real Decreto Lei de medidas, o sea, bueno, daquel Real Decreto Lei relativa á adaptación da normativa do personal docente e do personal estatutario equivalente dos servicios de salud, trasladados aos Sergas. O sea, o que quere decir, que está incluído Sergas, e o que decía esa disposición final segunda era o que comentei ao principio, que se daba un ano para facer unha adaptación específica nestes dous ámbitos e que se no prazo dun ano desde a entrada en vigor non se facía esa adaptación, se aplicaría a lei, esta lei concreta. Agora, moi bien, temos outra preguntiña, igual casi xa para ir pechando, porque, bueno, tamén non podemos resolver todas as dúbidas así. Von a leer de Elena, si tienes una sentencia firme indefinida non fixo e dice en la sentencia que tienes que reservar la plaza para un proceso extraordinario de consolidación, ¿podría entrar en este proceso? Pois sí, esta nova lei recolle todos os procesos que ten a Xunta pendientes, realmente, bueno, neste caso a Xunta que eran estos extraordinarios de consolidación. Entonces, sí que recolle, sempre que non estén xa lanzados, como explicamos antes. É dicir, se ti estás no medio dese proceso, pois xa, o sea, a túa praza está, xa non se recollería aquí nesta nova lei. Pero se non, como tamén me pasa a mí, que teño ese dereito reconocido por sentencia, en que a Xunta non o recoñeza, sí que pois nos vemos afectados por esta nova legislación. bueno, aquí o amigo Pablo metendo el dedo na llaga. Sí, como poden afectar os pretendidos procesos de funcionalización a esta normativa? Se renuncia a esa funcionalización. Entendo que se está falando claramente dos procesos de funcionalización para personal temporal. Non, será para personal fixo. No, personal fixo non afecta procesos fixos. Bueno, o sea, o que chamamos a interinización por cosa. Interinización por forzada. En principio, si se lanzaran esos procesos, que ao final é un chantaje, o te funcionalizas con unha innovación contractual e todo eso, ou te despido. Sí. Entón, é dicir, os que acepten a funcionalización, recordade a palabra que dixemos antes, continuidade. Si hai innovación, non hai continuidade. Entón, o personal que acepta a funcionalización, que seguramente ao final non acaba esos procesos, pero se houver ese proceso, se aceptara a funcionalización, a consecuencia lógica, nun mundo da lógica, que donde xa non existiría ese chantaje, pero nun mundo da lógica sería que non se entraría nestes procesos. Claro. Sí, e como sempre, pois volvemos a insistir que será moi raro que aparezca, ainda que hubo xa un rumor un pouco un run aí co tema de interinización forzosa, sempre a recomendación é non asinar nada. Non asinar nada, é preferible que te boten á rúa que firmar eso. E desde logo ahora nestes momentos con máis claridade. Bueno, pois intentamos resolver estas dúbidas. Como digo, bueno, igual aparece alguna dúbida máis aí sobre a marcha.
porque temos este delay co directo. Pero bueno, intentamos resolver todo o que puidemos, seguiremos informando, non nos vamos a quedar cunha charlita pues, máis ou menos introductoria como foi esta para ver por onde andamos, sino que a nosa intención pues, é informar pues, máis profundamente e ter a todo o mundo máis enterado posible, que sempre foi a nosa política de información e de acción. ¿Vale? Hai que xuntarse, hai que estar pendientes, moi vixiantes, e bueno, hai que estar cuidadosos porque está en xogo o noso posto de traballo, vale? Calquera dúbida que teñades, xa sabedes pois, os canais habituais, en cnt.gal tedes os nosos contactos, podes atoparnos onde queirades, o vídeo este quedará na nosa canle de YouTube para que se poida ver e para que o poidades compartir pois, con outros compañeros e compañeiras para que tamén se informen, porque sempre a información pois, vai a ser moi importante. E, bueno, moitas gracias a Martín, de novo, por solucionarnos tamén estas dúbidas e a todos os que estivechedes vendo o directo e o veredes posteriormente. Moi boas festas a todos e todas e que teñades unha boa entrada de ano e vos esperamos na CNP. Saludos. Hasta logo.